Ainda nos quedan as cuantas competicións nacionais aquí. Xente galega, pero queda o de España o grande. Sí. E despois queda os veteranos tamén, que van a vir un porrón deles. En O xullo. 14, 15, sí. Es en agosto. O máster en agosto. Os veteranos, sí. Sí. Bueno, bos días. Vamos a quitar a mascarilla. Bos días a todas e a todos. Vimos hoxe aquí, novamente, a falar de piragüismo. Este ano, como outros, pero este ano todavía máis, o piragüismo está sendo un dos grandes protagonistas do deporte na nosa cidade. Afortunadamente, ademais, con grandes éxitos. Fai uns días, no Campeonato de Europa Sub-23, o deporte da piragua en Pontevedra conseguiu triunfos moi importantes, unha medalla de ouro, unha de plata e dúas de bronce, creo recordar, e hoxe mismo estáse xogando o pase ás Olimpiadas Antía no Pontillón, cunha primeira vitoria xa, esperemos que ás 12:30, creo que é a segunda regata, consiga tamén esa segunda vitoria que todos desexamos e que dende aquí lle mandamos os maiores ánimos posibles. Pero falando de piragüismo, hai moito máis que eso, e novamente este fin de semana temos en Pontevedra unha proba, neste caso o Campeonato Galego de Sprint, de infantil e cadete, unha proba con máis de 400 padexeiros e padexeiras de toda Galicia, que supón e que afonda nesa implicación entre o Concello e a Federación Galega de Piragüismo, a que lle quero agradecer no seu presidente aquí presente esa implicación e ese contar con Pontevedra para este tipo de eventos, e xa levamos uns cantos, e que sirva tamén, como en outras ocasións, este Campeonato Galego como proba e como laboratorio para as futuras probas, das cuales non sei se logo falará Freddy, que van a vir para Pontevedra ao longo deste mes de xullo e incluso tamén do mes de agosto. Este, como todos os campeonatos, é un campeonato onde os pontevedreses, os padexeiros e padexeiras de Pontevedra poden xogar un papel protagonista. Temos unha gran canteira, temos unha gran capacidade de superarnos, e pode ser un gran día para o piragüismo pontevedrés. En todo caso, é un gran día para Pontevedra, porque o piragüismo é un referente nesta cidade, é un deporte estratégico, só hai que ver como está o río cheo de piraguas todos os días, o propio Pontillón do Castro, non? E, ademais, na nosa estrategia de turismo deportivo, na nosa estrategia de vender cidade, pois este tipo de eventos son importantes. Moitos destes padexeiros e padexeiras de Galicia van a ter que vir un día antes, van a ter que pernoctar, van a ter que comer, van a ter que salir, van a ter que gastar en Pontevedra, e iso sempre é unha magnífica noticia nun ano tan complicado como está sendo este ano 2021, como xa foi o ano 2020, non? Por lo tanto, miña satisfacción e satisfacción do Concello por este tipo de probas e meu agradecemento á Federación Galega por traelas e por pensar en Pontevedra e pensando sempre en afondar a nosa relación para prolongarla no tempo, porque creo que é unha relación frutífera para ambas partes, non? E por a miña parte nada máis. Agora o presidente explicará polo miúdo de que vai esta proba. Bos días a todos e a todas. Bueno, como ben decía Tino, pois o piragüismo na cidade de Pontevedra xa non só é un referente como cidade a nivel español, sino que cos últimos éxitos acadados e medallas internacionais xa é unha cidade que é un referente a nivel mundial do piragüismo. Agora mesmo, pois, estamos a punto de poder tamén facer un fito moi importante como que sería Antía, dende os últimos, a época que penso que douta Pontevedresa, Ana Penas, que tamén facía cacatro con Teresa Portela, non tiñamos outra pontevedresa, outra muller nos Xogos Olímpicos, máis que Teresa, estamos a pouco máis de 40 segundos, que é o que tarda os 200 metros en Antía, que xa acaba de gañar a primeira das tiradas, poda tamén facer outro fito histórico, non? E sobre todo na cidade de Pontevedra, que agora mesmo, podendo ter olímpicas, podendo ter xa medallistas en idades máis de categoría sub-23 ou neste caso juvenil nun nivel europeo, e non dubido que será tamén a nivel mundial,
Tamén coñecemos, como ben decía Tino, que o río está cheo de piraguas e os clubes tamén as súas infraestructuras xa piden tamén un investimento, unha mellora, que tamén sabemos que desde o Concello se está mimando para que podan seguir medrando, porque hoxe por hoxe unha das situacións que se nos dá, que nos enche de lelicia, é que desta situación da pandemia, se nos vamos ao ano 2019, agora mesmo, ainda sufrindo a pandemia no ano 2021, temos máis clubes, temos máis licencias, temos máis participantes nos dous campeonatos que se van realizar esta fin de semana no Pontillón do Castro, no Centro Deportivo da Vizcal, na cidade de Pontevedra. Polo tanto, son, neste caso, regatas de 1.500 metros para as mulleres e para os homes, en modalidade canoa e kayak, barco individual e barco dobre, e sobre todo tamén unha antesala a que dentro de 2 semanas vamos a ter en Trasona o Campeonato de España destas categorías, onde, por suposto, Galicia, por xa non sei cantos anos, será a federación gañadora nesas categorías, gaña en todas, pero nesas tamén, e a maiores, pois será tamén donde teremos máis padexeiros copando os podiums desas categorías, demostrando que, ainda non sendo o obxectivo prioritario dos nosos clubes, que nesas edades máis tempranas o que queremos é que disfruten e se entreteñan facendo o noso deporte, si é certo que tamén ten un número importante de medallas, non? Polo tanto, nós vamos a continuar traballando, como sabemos, paso a paso, pouco a pouco, palada a palada, de tal maneira que sea un orgullo para os nosos clubes e os nosos deportistas acadar éxitos e, sobre todo, para os nosos cidadáns, non? Que se sintan orgullosos de que apostar por un deporte como este caso, piragüismo, fai que o deporte galego, o deporte de Pontevedra, estea sendo un referente nacional e internacional e mundial. E nada máis, moitas grazas. Moi ben. Algo que añadir? Nada que añadir. Por aí tampouco. Listo, perfecto.